Xa están en marcha os traballos que transformarán o enlace de Pontevedra Norte coa P9. Esta mañá arrincou a agardada obra de reforma do nó de bombeiros. Comprobando como unha vez máis desbloqueanse infraestructuras que eran fondamente demandadas, históricamente demandadas, que foron comprometidas por gobernos anteriores, pero que terán que vir o goberno de Pedro Sánchez a sacalas do caixón e a poñelas en riba da mesa e, además, a poñelas a andar. O proxecto conta cun orzamento de 9,9 millóns de euros. Contempla a creación dunha conexión máis funcional, ampliando a rotonda da Ponte das Correntes, que cobrará máis protagonismo na distribución do tráfico. Ademais, esta glorieta pasará a estar unida coa de bombeiros por un treito de dobre calzada con 4 carrís, grazas á ampliación do actual paso elevado. Trátase dunha obra máis ou dun compromiso que, ademais, evidencia o compromiso real do Goberno de España con Pontevedra, que se suma a un investimento ou un esforzo de inversións que superan os 212 millóns de euros nos últimos orzamentos, ni máis ni menos que un 16% máis que os anteriores. Ademais, crearase unha beirarrúa que permita a mobilidade peonil entre a Rúa Domingo Fontán e a Comandancia da Garda Civil. Tamén se construirán novos enlaces coa P9 e se simplificarán as incorporacións en direccións ás estradas de Vilagarcía e a Ponte da Barca. Para nós é un proxecto que afecta a unha zona do acceso norte da cidade pois estratéxico e tamén que afecta dunha maneira moi importante a mobilidade da cidade, tanto de tráfico, da nosa conexión co concello veciño de Poio, incluso que afecta dunha maneira tamén importante a unha parte da mobilidade peonil da cidade e que pensamos que con esta mellora, con este proxecto, pois se vai a mellorar, valga a redundancia, e se vai a notar positivamente. De cumprirse os prazos, as obras estarán rematadas en setembro do 2025.